Son as imaxes da extinción do incendio que onte afectaba a nave de Dalarjo no Alto da Cruz. Saúdos e benvidos aos servizos informativos de Estrada Televisión. Vemos esta e outras noticias en titulares. Chegamos a esta nave de Dalarjo, había un incendio na parte superior. Cando chegamos xa tiña protección civil o foco controlado, aseguramos para cheo de fume.